Fálase, do que se fala en praza.gal. Ola, comezamos aquí un podcast. Sí, outro. Facémolo dende praza.gal, un xornal que ven de facer 10 anos. Neste tempo propuxémonos unha cousa que ás veces conseguimos e outras, pois a verdade é que non. Contar as cousas con máis vagar para contalas mellor. Explicar e contextualizar máis que apurar, fuxir da última hora permanente, dese aluvión de globiños vermellos e de tensión que o converte todo en tan supostamente importante, tan urxentísimo, que ao final o xornalismo se fai tan pequeniño que case nin o vemos, que case desaparece. Levamos xa un tempo tendo esa vontade e agora trasladámola aquí, a este podcast. En cada episodio imos tirar uns pouquiños temas de todo o contado durante a semana en praza.gal. Son uns cantos fíos informativos para que ti, que nos estás escoitando, se queres, pois poida seguilos. Ás veces será un resumo, outras unha conversa co xornalista ou coa xornalista de praza que levase o tema. Outras unha entrevista cunha persoa experta que nos achegue algo máis de contexto sobre o que xa contamos no xornal. E sempre, ou polo menos iso procuraremos, un momento dunha lixeira pausa fronte ao ruido. Un momento para contalo sen presa, para contalo ben. Eu son David Lombao, xornalista e director de praza.gal. E se queres, atopámonos aquí de agora en diante para falarmos do que se fala en praza. Non o imos facer moito, pero vasnos permitir que comecemos este primeiro episodio de Fálase falando un momentiño de nós mesmos, de praza.gal, porque concordaremos en que un pouco de noticia sí que é que un xornal digital en galego faga 10 anos, e aínda máis que o faga en 2022, o cal quere dicir que nacemos nunha crise económica internacional e que ademais atravesamos unha pandemia, como todo o mundo. Naquel tempo de finais de 2011 e principios de 2012, cando o grupo promotor da Fundación Praza Pública botou a andar o proxecto, a verdade é que o contexto non era o mellor e as posibilidades de derrapar nunha curva pois eran bastantes, pero a ilusión tamén era moita. Así o lembra Carlos Amoedo, que é o actual presidente da Fundación Praza Pública. Pois sí, David, a verdade é que si botamos unha ollada polo retrovisor aló aqueles meses finais de 2011 e comezos de 2012, a situación non era precisamente a mellor para que se pudera lanzar un novo proxecto comunicativo ademais tan innovador como podía supoñer Praza, non só porque se faga un diario digital, sino tamén porque aposte por facerse en galego, por facerse, dunha maneira comunitaria, non? Había moitas incertidumes, e incluso como neste país de vellas, moitas veces a xente tende a pensar que non é posible facer nada. No fondo somos tamén moi conservadores ás veces, non? A xente dubidaba de que realmente tivera viabilidade un proxecto como de Praza Pública naquel momento, non? O pouco diñeiro que había dedicábase a rescatar bancos e a xente trataba de sobreviver á crise do ladrillo, e non era precisamente o mellor dos marcos para facer un investimento comunitario nun medio de comunicación. E xustamente por iso a ilusión tan grande que tiñamos de sacalo adiante, non? De conseguir desafiar tamén o destino e os malos agoiros que din que neste país non se poden facer cousas innovadoras en tempos de crise. A vista está que 10 anos despois coido que acertamos co enfoque, coa filosofía de Praza Pública, e a propia existencia de Praza 10 anos despois así o acredita. E o certo é que aquí estamos celebrando o noso 10º aniversario. Non celebramos a resistencia ou a supervivencia, celebramos o futuro, que consolidamos un novo posto na redacción, que poñemos en marcha novos proxectos, como este podcast, por exemplo, ou mesmo que abrimos o perfil do xornal en Instagram, podedes nos seguir, por certo. E ata aquí o autobombo, que xa vixemos que ia ser curtiño. Do que se fala en praza.gal. Esta semana en praza.gal falamos de Tanxugueiras, como non íamos falar de Tanxugueiras, da Tanxu Festa ou do Eurodrama no Benidorm Fest. Iso falaremos tamén, pero dentro dun anaco. Antes imos repasar uns números dos que falamos en praza.gal nos últimos días e que teñen que ver co sitio onde vivimos, coas casas, cos pisos que habitamos.
O noso compañeiro Marcos Pérez Pena debullou en Praza.gal os datos máis recentes do Observatorio Galego da Vivenda. E eses datos o que nos din é que se nos fixamos nas cidades galegas, de media alugar un piso é uns 25% máis caro que hai apenas 5 anos. Ímolo ver con exemplo. Por exemplo, no ano 2017, alugar un piso en Lugo custaba, sempre tendo en conta que falamos de datos medios, uns 339 euros ao mes. Agora, ese importe medio pasa dos 409 euros ao mes. As cifras son moito máis elevadas, imos a Vigo, que en 2021 adiantou a Coruña como cidade galega máis cara para vivir de alugueiro. De media, é prácticamente imposible alugar unha vivenda en Vigo por menos de 536 euros ao mes. Hai apenas 5 anos andaba polos 440 máis ou menos. Vigo é agora a cidade galega para vivir de alugueiro que é máis cara, pero o barrio máis caro segue estando na Coruña. Se visitades a peza de Praza.gal na que repasamos todos estes datos, ides poder ver dous mapas que son tamén moi interesantes, moi ilustrativos. Por exemplo, algún dato máis. En pleno centro da Coruña, o 15.004, que se coñece como tal polo código postal, vai máis ou menos dende a contorna da praia de Riazor á Praza de Galicia, aproximadamente. Pois ali o alugueiro medio supera ao mes os 700 euros mensuais. En Vigo, por exemplo, rúas como Rosalía de Castro, García Barbón, a Avenida das Camelias, todos sitios moi céntricos, están un chisquiño por baixo deses importes da Coruña, pero aínda así, nesas rúas, de media, alugar un piso custa agora máis de 600 euros ao mes. Sempre repetimos segundo os datos do Observatorio Galego da Vivenda, que é un indicador que é público, un poquinho máis fiable que esos outros indicadores que se forman, por exemplo, pues, con prezos de buscadores, de pisos, pero que sí que se segue sendo limitado porque a verdade é que está baseado nas fianzas que se depositan a hora de alugar un piso. Por lo tanto, sempre collamos estes datos con cautela, pero son un espello interesante. Por exemplo, neles podemos ver que os prezos soben máis nas cidades, pero tamén podemos ver que o certo é que soben en todo o país. Nesa mesma peza, que podedes visitar en Praza.gal, repasamos tamén a evolución dos prezos en función do número de habitantes de cada concello. Fixadevos nun detalle que é tamén moi significativo. Hai apenas 5 anos, nun concello de menos de 5.000 habitantes, que son pois moitos en Galicia, o alugueiro medio estaba polos 280 euros mensuais, e agora xa se achega aos 310 euros cada mes. Nestes días en Praza falamos de vivenda, pero tamén o fixemos dende outra óptica un pouco distinta. Non é difícil, seguro que os tedes visto, ler por aí titulares máis ou menos realistas, máis ou menos, digamos, hinchados sobre a problemática da ocupación ilegal de vivendas nalgunhas cidades galegas. Normalmente escritos coa letra K polo medio. Pois ben, se cadra lembrades que o ano pasado a Xunta aseguraba que este era un problema aquí a máis, que cumpría tallalo por diversas vías, mediante unha reforma do Código Penal, mediante máis policía, pero tamén mediante a creación de algún servizo novo. E para iso, o Goberno galego anunciou unha liña de atención telefónica para persoas que se visen afectadas por unha ocupación ilegal da súa vivenda. Concretou uno mediante un convenio co Consello da Abogacía Galega a principios de decembro de 2020, no que o Goberno puxo 27.000 euros, e con eses 27.000 euros financiábanse gardas de 500 euros á semana para que abogados seleccionados polo Consello da Abogacía pois atendesen, non? Ese teléfono para as persoas en quendas de mañá e tarde e de sábado pola mañá, para as persoas que tivesen, bueno, pois un problema deste tipo. O pasado 30 de novembro de 2021, do ano que ven de finalizar, rematou a vixencia do convenio. En Praza quixemos saber pois cantas persoas utilizaran, cantas persoas afectadas pola ocupación da súa vivenda chamaran ou cubriran o formulario en liña para pedir axuda, para saber como tiñan que actuar porque lles ocuparan o piso, a casa ou a súa propiedade. A verdade é que a resposta tardou algo, pero tamén é verdade que a Consellería de Medio Ambiente, que é a que ten as competencias en materia de vivenda, finalmente respondeu. En canto respondeu, pois publicámolo. En total, nun ano, ese servizo tivo 30 consultas. É dicir, unha media de 2 consultas e media ao mes. É dicir, bastante menos dunha consulta á semana. Dende vivenda, dignos que o resultado pode parecer discreto,
a verdade que parece discreto, pero que resultou satisfactorio, citamos textualmente, que é máis ou menos o agardado que esperaban. Pero a Consellería tamén engade unha valoración que é especialmente significativa, a verdade. Agora, a diferenza de outras ocasións, matiza que o fenómeno da ocupación de vivendas é, citamos outra vez textualmente, máis cualitativo que cuantitativo, que é importante polas molestias que pode causar nun sitio determinado, polos ruidos, pero non é que tampouco que suceda moito, vaya. É que se ollamos a outra fonte, os datos do Poder Xudicial, do Consello Xeral de Poder Xudicial, o que nos din é que en Galicia se registran apenas 20 casos deste tipo cada 3 meses. E que non é que aumenten, senón que ademais diminúen, e que ademais apenas suceden en casas que estean habitadas, casi nunca. Polo tanto, o cualitativo ou opinativo, pois será, claro, cousa de quen opine ou de quen vexa o fenómeno, pero a verdade é que o cada vez máis, os aumentos desaforados, os aumentos exponenciais, pois parece que non se produce moito. Do que se fala en praza.gal. Neste primeiro falase, queremos tamén falar do que se fala en 20.praza.gal. Para iso saudamos a directora de Vinta, María Llañez. Moi boas. Moi boas, parabéns por eses 10 anos de praza, quedan vos outros 10 para chegar aos 20, así que nada por eles. En 20 tamén se fala do que se falou nos últimos días por todo o país adiante, non sei se de Tanxo Festa, Eurodrama, Twitter ardendo, ao mesmo tempo un orgullo que non nos colle no peito, moi creo que unha mestura de todo, non, María? Sí, un pouco de todo, o que fixemos un pouco prevendo a gran explosión de emocións e de contido digital que iba a haber de cara a final do sábado, que fixemos foi xa despois da primeira semifinal do mércores, pois facer eso que facemos moitas veces en 20 na rede, que é recoller e mapear un pouco pois eso, de que se falou, quen falou e como falou, que tipo de contidos chíos, memes e demais, TikToks e de todo, xeraron as tanxugueiras coa primeira actuación nesa semifinal, que foi un pouco a sorpresa, non? Era a revelación dese espectáculo que ainda non sabíamos como iba a ser, nin como iban a ir vestidas, nin maquilladas, nin como iba a ser a posta en escena. Entón, esas primeiras reaccións foron as que quixemos capturar en 20 nese primeiro 20 na rede, xa anticipando o pequeno drama, o gran drama que se revelou o sábado. Non quixemos entrar moito aí, pero creo que queda así como un bo recordo de como a xente nas redes acolleu e está acollendo ainda este fenómeno. E ademais rompendo un pouco os marcos, non? Do que pode haber habitualmente pois en torno pois a un grupo de música tradicional ou, digamos, comentaba Manuel Gago estes días en Twitter tamén, non? Que digamos que se xerou unha comunidade moito máis ampla do que cabería agardar nun primeiro momento, se cadra. Eu creo que si a partir de agora buscamos a palabra transversal no dicionario, deberían estar tanxugueiras, porque creo que desde Galicia non houve ningunha soa crítica, ningún cero hater, cero, todo o mundo estaba de acordo, todo o mundo estaba orgulloso, fixeronos super ben, deron moitas leccións sen pretendelo seguramente, simplemente con a cuestión de actitude e bo facer, e todo o mundo estaba orgulloso, e o que vimos nas redes foron, pois eso, con voces que non son as que habitualmente falan de lingua, música ou cultura galega, celebrando e querendo ser parte un pouco desta, non sei, desta emoción colectiva que creo que é un fenómeno que marca historia, sen dúbida. E tamén houve, eu creo que un momento no que se recuperaron moitos contidos, non, ligados ás tanxugueiras, entre outros, pois aquela peza de 20, no nacemento de 20 moi nos primeiros días, que as tanxugueiras estiveron aí tamén, e ademais viaxando. Sí, claro que son tan riquiñas e sempre están facendo tantas cousas que, bueno, xa daquela subemos que iban a India a facer un pequeno tour por ali e pedimosles que nos mandaran un pequeno álbum de fotos daquela viaxe na que estiveron compartindo ensaios e escenario con artistas de alá. E, bueno, temos ese relato así como moi fresco, moi con fotos de móvil e cos seus textos e cos súas impresións daquela viaxe, pero, bueno, tanxugueiras en 20 xa estiveron en varias ocasións, estiveron
falamos delas en 20 na rede porque chamounos moita atención como elas son moi hábiles non só musicalmente a hora de actuar, senón tamén comunicando. E elas, a hora de comunicar, bueno, no confinamento, no que todo o mundo se puxo a crear contidos na rede, elas que tamén viron cancelada toda a súa xira e todos os plans que teñan con o novo disco, pues, crearon un programa, un formato audiovisual, entrevistando a xente, conversando con xente, co cal esa actitude de sempre tirar pa diante, de probar cousas novas, de comunicar e de crear comunidade co resto da xente, eu creo que xa se vía daquela e estamos a vendo agora tamén cos seus contidos nas redes. Pero estes días non se fala en 20 só do Benidorm Fest, tamén se fala do outro festival de Benidorm, de hai xa uns poucos anos, o que foi nada máis e nada menos que a Meirande. Grande, que por si alguén se despista con este... Que non creo, pero ben, con este título, por si alguén non o sabe. Que non creemos, a Meirande, artista galega de todos os tempos, con permiso das Taixugueiras, sentímoslo moito, ainda lles falta un pouquinho, e Ana Quiro, que foi o Festival de Benidorm nos anos 60, pois cantaba en castelán, estaba por Barcelona, facía galas, hai varios vídeos por aí dela en Galas del Sábado, que é el programa que había en Televisión Española, moi cachiños esto, tamén o temos recuperado por aí en 20 en alguna ocasión, e foi a ese festival con a canción en castelán que se chamaba Por Última Vez, e agora pois Ataque Escampe, que tamén se confesan moi fans de Ana Quiro, de feito un dos componentes de Ataque Escampe, que é Cibran Tenreiro, fixe un podcast en 20 sobre Ana Quiro e o fandom de Ana Quiro, un podcast que recomendo a todo o mundo, porque, bueno, da serie Fan, que recuperaremos pronto, pois xa había como esa devoción por Ana Quiro, pois agora Cibran tamén está en Ataque Escampe, fixeron esta versión para un proxecto que se chama Puro Deleite, que é un proxecto que Deleite está poñendo en marcha este ano para recuperar cancións da música pop galega do século pasado, digamos, reinterpretadas por artistas de agora. Entón, bueno, un dos primeiros lanzamentos foi este Por Última Vez en galego de Ataque Escampe, que podemos escoitar en primicia en 20, e do que esta semana publicamos tamén o vídeo de como se fixo esa grabación. E ademais, eu creo que chega un momento estupendo, non? Agora que en todo o hype, en todo o alto da música galega. Falabas agora, María, de un podcast que se escoitamos en 20, pero tamén hai máis podcast, no universo 20. Podemos achegarnos, por exemplo, o Café Derby 21, un podcast fantástico que chegou este ano a 20. En Praza somos moi fans do Café Derby, a verdade. E nos dous últimos episodios tiveron como convidados a Carlos Pereiro, da revista Morcego, da que tamén falamos en Praza, máis dunha ocasión, esa revista de videoxogos, e tamén a Sonia Méndez, actriz, directora, produtora. Con ela falaron das webseries, tamén do seu último proxecto documental con Luz Fandiño, e tamén da falta que fan producións un pouco máis gamberras, o seu xuízo. Vamos a escoitar. E que se eu hubiera nacido en Inglaterra, joder. Chamaríame Phoebe Waller-Bridge. En Inglaterra, ti e eu, con este humor, xa tiñamos unha puta serie, tía. O sea, o algo. O algo. Porque, sabes, era unha cosa que decías, de verdad, o sea, porque eu boto en falta un pouco aquí o gamberreo, tío, ¿no? O sea, e cando empezaron todas estas plataformas, non unha en concreto, todas, eu decía, bueno, darán pé a ese outro target que é moito de peña, como queras chamarlle, máis outsider, máis freak, máis gamberra, se farán este tipo de proxectos, pois porque noutros países sí que se facían, porque eu podo ver nestas canles a serie X que ve todo Dios, o que me parece estupendo, que está super ben feita e tamén ten que estar, pero tamén podo ver de Rigueles, joder, ou podo ver, que sei, sabes, Blacky Book. A verdade é que o Café Derby, María, é unha fiestra moi diversa, de aire fresco, que chegou a 20, que se instalou en 20, que a verdade é que é unha maravilla ver os autores e a autora do Café Derby aí, e que nos traen a moitas persoas moi variadas, e, pues, para mostrar estes dos últimos capítulos, por exemplo, non? Sí, puntualmente, cada mércores temos ese café con Nicolás Carreira, Adrián Lede e Carme Prol, que nos traen unha convidado do mundo da creación, bueno, ou da cultura, ou do deporte incluso, de distintas disciplinas, pois xente que ten cousas que contar, e efectivamente, no último mes tivemos gastronomía con Lucía Freitas,
a Sonia Méndez e a Carlos Pereiro, como dis, que está esta semana. Hai un mes, bueno, un pouco antes de fin de ano estiveron tan xugueiras tamén, por volver aí ao tema da semana, pero bueno, nun podcast moi chulo, porque tamén contaban elas un pouco esas primeiras sensacións e como estaban un pouco preparando esa participación no Festival de Benidorm, e ela xa daquela tiña moi claro que cando pasara todo este rebumbio, pois que elas volverían o seu disco, a súa xira, etc. Entón, sí, Café Derby 21 consigue, pois eso, termos unha hora de conversa distendida con calma, na que a xente non solamente ven falar do seu libro, das súas cousas ou das cousas que ten en marcha, non ven solamente a promocionarse, sino que acaban facendo tertulia dun montón de temas que son relevantes para esta xeración. E hai que dicir tamén que Café Derby actuaron como mestres e mestra de cerimonias fantásticos do terceiro aniversario de 20, que ainda non son os 10 de praza, pero bueno, xa son 3, e puidemos ter un Café Derby en directo que ademais, pois neste ano que parece que agora sí podemos volver saindo aos poucos o 1.0, non? O encontro físico, pois a radio en directo e a radio a vivo, pois é fenómeno que foi no seu momento e que agora parece que vivimos pois como se vivía nos 60, nos 70, non? O que é sair a radio á rúa, tamén nos agasallaron con un Café Derby en directo que seguro que vai haber máis, non? Polo que nos dixeron. Sí, funcionou moi ben, foi no Café Universal da Coruña, con Lucía Aldao, e a verdade é que todo ben que, bueno, os que estábamos ali en directo xa pudemos gozar desa hora de risa e conversa e pasámoslo moi ben, e logo escoitando o podcast creo que traspasou ese ambiente do directo e ese borrollo que se creou ali, traspasou tamén a quen nos escoitou máis tarde, así que sí, contamos con volver facer directos do Café Derby 21 que se echan itinerantes, están buscando lugares en Santiago, en Lugo, e bueno, donde quen queira acoller un Café Derby 21, pois desde aquí facemos un chamamento a que, nada, poñan os cafés, que a xente para falar xa levamos máis. E en 20 estes días hai música, tan xugueiras, por suposto, pero tamén hai máis música que vai vir, que debemos poder ler, escoitar e ver en 20. Claro, é algo que se escoita moitos estes días, que, bueno, hai máis música que tan xugueiras, efectivamente, hai un océano de música en galego moi diversa, sempre tratamos de estar abertos aos novos proxectos que van xurdindo, como de Valo, por exemplo, que é o proxecto de David Miranda, que sairá o próximo disco agora no mes de febreiro, con Ferro Records, e temos unha reportaxiña en 20, pero tamén cousas que nos marcaron máis 20 anos, precisamente, como foron a aparición de Apeiron, o proxecto de 3 rapaces de Kings en Ourense, dos que saiu despois Emilio José, pois tamén eles marcaron un hito na inditrónica que se chamaba no Estado español e tamén nos recordamos. Entre iso, música e xogos, estiveron pivotando estes temas de 20 nesta semana. Tamén falamos do Wordle en galego, que non sei se sabes que o Wordle en inglés o comprou o New York Times. Si, de feito, teño curiosidade de que vai pasar co Wordle en galego. Se vai estar o New York Times aí coa lupa. Eu creo que Praza debería ir botar a caña e comprar o Wordle galego, pero bueno, mentras eso non acontece, en 20 temos o noso propio xogo para xogar no móvil, que é 20 preguntas, que o que podes acceder en 20preguntas.gal, e bueno, é todo que se pode preguntar sobre a cultura popular galega dos últimos anos nun xogo, pois está aí aberto. Houbo sobremesas, non? De Nadal, de fin de ano novo, no que se faz así unha busca polas redes, houbo aí certos piques xa, non? O 20 preguntas, cousa que me parece maravillosa, non? Sí, sempre tiñamos a cousa esta de será fácil, será difícil, como o xogo vai barallando as preguntas así de maneira un pouco aleatoria, pois a veces te tocan fáciles, a veces difíciles. Pero incluso houve xente, lectora de 20, que se atopou nas preguntas, como Ismael Ramos, ou Patricia Janeiro, escritora, ou a min tamén me pasou, confeso que a min tamén me pasou. Tamén, pois, claro, consecuencias de estar nun sitio tan pequeno, pero tamén é bonito. Lucía Aldao atopouse tamén, saliu unha pregunta dela cando estábamos facendo a proba en directo aquel día na Universal. Así que, bueno, pero xa hai moita máis xente. Hai máis de 1200 preguntas aí metidas que fan que se poida xogar moitas veces e que cada vez que saian cousas diferentes se pode ir probando sorte de maneira diferente cada vez.
Ben, pois imos facer contas a ver se nos dá para mercar o Wordle. Mentes non, podemos xogar a 20 preguntas, que aí xa está dentro da casa. María Yáñez, percorremos 20 de cando en vez tamén neste Fálase. Moitas grazas por vir a inaugurar esta nova casa connosco e seguimos falando do que se fala en 20 e do que se fala en Praza tamén. Seguimos falando. Pois ata aquí este primeiro Fálase, esta pequena caixiña de pírulas sonoras con algo do que se fala en Praza.gal, algo do que se fala en 20, algo do que se fala no país e algo de música tamén. Se chegaches ata aquí, convidámoste ao seguinte. Se é socia ou socio de Praza.gal, poderás escoitar cada capítulo un poquiño antes. Se aínda non o é, se queres selo, pois convidámoste a que pases por praza.gal/faite de praza, praza.gal/faite de praza, e aí tes todo ben explicadiño para seres de Praza e nós, pois, agradecerémolo moito. Tes todos os episodios en praza.gal, en iVoox, tamén nas redes de Praza, en Twitter, en Facebook, agora tamén en Instagram e tamén en Podgalego. Escoitámonos no próximo.